Chámame Luciano Somoza. Nacín en San Adrián de Cobres no ano 1943. Fun á escola hasta os 14 anos. No ano 1958, en maio, empecé de aprendiz no Regueiriño, astillero Varadero, propiedade de don Vítor Montenegro. Ese asteleiro está situado en Domaio, xunto á entrada da autopista. Hoxe Varadero do Maio. Ganaba 13 pesetas diarias. Facíanse barcos de madeira para a pesca de bonito e palometa. Tamén se facía algún para traballar no Gran Sol en sur de África. Facíase todo artesano, pois salvo unha serra e unha cepilladora que tamén quitaba a gordo, unha dúcia de prensas, media dúcia de sargentos, 3 ou 4 trados eléctricos, era todo o que había, 2 trozadores e paremos de contar. Despois cada obrero tiña a súa maleta de ferramenta, garlopo, derbaste, cipillo, 3 ou 4 trenchas, escuadra, unha falsa, escuadra grande, outra pequena, martillo, pechada pequena, eixola, etc. Despois dunha xornada de traballo, tiñamos os rapaces que recoller a ferramenta do asteleiro, prensas, taladros, etc. No ano 1968 fun pa de Roberto. Ese asteleiro Varadero está situado en Teis. Ali empecé ganando 350 pesetas semanales. Lembrome aínda cando fixamos un aljibe chamado Idria II. Este barco ten 13 cuadernas iguales. As cuadernas son o esqueleto do barco. Este barco aínda navega hoxe, porque despois de estar amarrado en Vigo diante da Curroja unha boa temporada, comprou nunha xente dedicada a regatas e conservación de embarcacións tradicionales. De feito, estará en Vigo o próximo 29 e 30 de abril e 1 de maio deste ano 2009. Criados tan nobles, comedias de seda, cuidado non rompas por esa restrea. No ano 1970 fun pa Icasa, empresa situada no Alto de Pexeiros, que tamén tiña personal nos astilleros, traballando nos barcos. Facíamos a carpintería e aislamientos. Estuve en Escoumeira. Tamén estuve en algún tempo desplazado. Estuve en Sestao e Sevilla, nos astilleros españoles. No ano 1976 pasei pa Ascón. En Ascón traballei de carpinteiro soldador, hasta que cerrou no ano 1984. No ano 1988 fun pa Regenasa, empresa dedicada a aislamientos e carpintería. Traballábamos onde se facían e reparaban barcos, por Vigo, Marín, Coruña. Tamén estuve por Asturias, Cudillero, San Esteban de Pravia e Navia. Tamén por Portugal, Sesimbra. Traballei hasta o ano 2006, donde solicitei a jubilación e concederonma. Agora estou pola casa, fago recados, cando fai bo tempo doulle un paseo a miña neta e se vamos pasando os días. Este é o meu pequeno relato da miña vida laboral. Acuda jogando, que aí vai Rosiña co seu namorado, que aí vai Rosiña co seu namorado.